O conselleiro de Industria, Francisco Conde, visitou esta mañá o polígono industrial do Corgo, en Lugo, acompañado polo alcalde da localidade, José Antonio Ferreiro, e a delegada territorial da Xunta en Lugo, Raquel Arias. A razón da visita foi o anuncio dun investimento de 120.000 euros co que conceder máis operatividade ao polígono a través da mellora dun dos accesos ao parque industrial. Esta actuación forma parte doutras medidas que se están a levar a cabo na provincia de Lugo para o impulso da actividade económica e que no seu conxunto suman 2,5 millóns de euros. Francisco Conde falou tamén da crise no sector lácteo e do bloqueo das industrias leiteiras por parte de algúns gandeiros, afirmando que a Xunta de Galicia segue a traballar ao carón dos 4 actores implicados neste conflicto, industria, distribución, produción e administracións, na busca da solución máis axeitada. Vou agradecerlle ante nada a visita que nos está facendo o conselleiro de Industria, e, lógicamente, darlle as gracias por unha subvención que nos concedeu a mellorar un acceso seguro que hai para a parte de atrás do polígono, que é de 120.000 euros, e eu penso que é unha mellora importante, porque ao mesmo tempo pues, vai lle dar operatividade máis ao polígono. Eu penso que este polígono pois, merece, eu penso que todas as axudas que lle puedan conceder, porque é un polígono con unha situación privilegiada, como se ve, ten un efecto escaparato ao lado da autovía, está moi ben comunicado. E eu diría que casi temos que ir pensando nunha segunda fase, porque prueba delo de que está ben é que casi están todas as parcelas vendidas, está sin construir pola crise que nos está afectando. Por organizar esta visita que efectivamente ten como objetivo principal avaliar o investimento que estamos a realizar conxuntamente co Concello para mellorar a infraestructura deste polígono con un segundo acceso que se suma ás diferentes axudas que nos últimos anos estamos investindo aquí no polígono do Corgo, un polígono moi importante por a súa ubicación no centro neurálxico desde o punto de vista económico da provincia, que lóxicamente pois, todo o que se sea dotar de infraestructuras sempre é un elemento moi positivo. Esta actuación forma parte, ademais, de diferentes actuacións que estamos a desenvolver na provincia na mellora das infraestructuras non só industriais, sino tamén desde o punto de vista de comercio, desde o punto de vista da eficiencia enerxética. Hai un total de 2,5 millóns de euros. Manterei un encontro cos empresarios que forman parte da asociación de empresarios deste polígono, polo tanto, coñecer polo miúdo cales son as inquedanzas e as propostas de cara ao futuro, sobre todo, xa digo, no futuro máis inmediato, que no caso da promoción económica industrial se centrarán no orzamento do ano que ven en seguir dándolle contido a esta Axenda Industria 4.0. O conselleiro falou a semade do conflicto na Cámara de Comercio de Lugo, que neste intra atópase pendente da convocatoria de eleccións que previsiblemente producirase nos vindeiros días. Conde afirmou que dende a Xunta están a poñer todas as medidas necesarias para que a Cámara poida xestionarse de xeito autónomo e sexa viable.